máis, non quero enganar a ninguén, pero viremos xa co bañador tanga de leopardo posto, crema solar e os Tinky Winkies con xeo, para refrescámonos, en fin. Que moitas grazas, iso sí, por esta temporada intensísima e grazas por estas próximas semanas de verán que esperemos sexan tamén con moitas emocións, con moitos protagonistas e moitas historias. Non se nos ocorre mellor xeito de rematar temporada que facelo o grande, presentando o novo tema dunha das artistas que máis queremos e que sempre sorprende, Sabela, que hoxe publica o novo sinxelo Camponarai. Siento que muero por mí. A broma atrapa o corazón, quere dicir, con trampas de principio a fin. Non te coñezo máis e que non podo parar. Non o podo explicar. Teñote que bicar. 3000 mirando e eu non podo parar. Pregunta quen sabe de ti. Non podo decidir se o que me miro pra. Tampouco escollo o que sentir. Eu só te miro e imagino Camponarai. Ninguén sabe onde está. Contigo quero buscar irnos a Camponarai. Non me importa a xente, só me importas ti. Que cantes a oído favorita eres ti. Non me importa o tempo, só me importas ti. En Camponarai non vas parar de sentir. Non me importa a xente, só me importas ti. Que cantes a oído favorita eres ti. Non me importa o tempo, só me importas ti. En Camponarai non vas parar de sentir. Camponarai, que Camponarai? Bueno, para empezar, é o terceiro adianto do que será o seu próximo EP que está previsto para este ano. Hola, Sabela, moi bons días. Moi bons días, Kiko. Feliz inicio de verán, Igualmente, igualmente. Mira que ben empezamos con un tema novo. Ah, que sí. Oi, que por certo, non sei se es se tes así teimas, manías para presentar cancións e proxectos, porque xustamente hai un ano estábamos mirando, presentábamos a xira que comezabas co Cenizas Tour. Hai xustamente un ano. Ah, pues mira, si ya tens máis información. É coincidencia, mí, vale, non vale. me acordo desas cousas. Bueno, contanos coincidencia, sí. Que Camponarai, ademais dun tema sempre sorprendente, con moitos matices que agora comentaremos, que agocha este topónimo, Camponarai? Bueno, pues mira, Camponarai, dirá a xente, ¿no? É un lugar, é un tal, bueno, en realidad esa palabra ven dunha lenda, unha historieta destas que contan os veciños da aldea, sabes, que saben moitas, sí, e que se van perdendo. Pois é unha lenda que contaban ali. Ainda non desvelei toda a lenda en sí mismo, porque vai ser isto como un pouco por cachos. Ah, porque vale. Que desvelamos todo moi rápido, ¿no? E dixen, pois eu vou non facer lento, e punto. Pero unha lenda da Mariña. Da Mariña, sí, da Mariña. Bueno, igual a contan en máis sitios, pero eu escoitei na ali. Pero bueno, Camponarai ao final fai referencia como a ese lugar que seguramente todos e todas temos, pois onde conectamos por primeira vez con esa personiña especial, con esa, ou con moitos, cos que pasen pola nosa vida, e que non ten que ser un lugar épico, porque a veces é un lugar moi pouco épico. Bueno, non, é unha forma de reivindicar tamén o persoal e universal. Ás veces as historias que acontecen na nosa contorna é o mellor xeito para explicarnos o noso lugar no mundo. Exactamente, total. Sí, de feito, este EP en conxunto e tamén esta canción en particular pon moito en valor por esas cousas como que temos tan cerca e que non sabemos, non? Moitas veces o valor tan grande que poden ter. E é a túa primeira produción en solitario? Sí, a primeira en solitario, en el que sempre teño apoio de Edu, de Disdet, que tamén o que mezcla, masteriza os temas e me axuda en outras producións.
un pouco para non perder a cabeza no proceso, sabes? E dende logo, cada vez que sacas un tema e cada vez que publicas algo novo, pois algo novo vemos de Sabela, non? Estás te reinventando, explorando novas fórmulas, novos matices, aquí con unha base electrónica tampouco moi en primeiro plano aí de fondo. Como foi a conformación, a construción desta canción? Sí, pois mira, é curioso, porque a nivel compositivo foi unha canción que me saiu super rápido, en unhas horas, tiña toda a estrutura, letra, melodías, todo, pero despois para facer a produción sí que foi algo moito máis costoso, porque ten unha peculiaridade o tema que as melodías, o sea, tampouco ten unha estrutura moi típica, non é retrouso, super claro, tal, moitas partes poderían ser retrouso, e respetar un pouco pois ese ritmo da canción, non impoñerlle a canción pois como debería ser, creo que foi o máis difícil. O sea, fixen moitísimas probas e versións diferentes porque me apetecía, e creo que a canción mo pedía que respetase ao 100% os seus tempos. E dende logo non dubidas a hora de experimentar. Claro, unha quere satisfacer a un público que xa agarda o mellor de Sabela, pero sorprender ao mesmo tempo e buscar ese equilibrio a veces non é fácil. Sí, a verdade é que bueno, teño sorte, a sorte de ter un proxecto independente é que eu non sinto tanto esta presión, e aparte que o público que me escoita e que me sigue, creo que tamén me sigue un pouco por eso, porque sabe que estou sempre como pois eso, buscando e sobre todo escoitando, non? O que me pide a min o corpo, que para min a nivel artístico é o máis importante, que sea algo real, que sea algo que realmente está pasando en min. Co galego tamén como idioma protagonista. Sí, estos últimos temas, a verdade que isto é fantástico porque, claro, Sabela é unha das artistas máis internacionais e hai moita xente que segue a Sabela dende o primeiro momento, que seguirá a Sabela e agora sorprenderase e gozará tamén de como Sabela interpreta temas na súa lingua materna. Sí, ademais eu sempre fun bastante reivindicadora de que non ten que soar algo concreto, sino que pode ser moi internacional igualmente, utilizar o galego. E eu, por exemplo, a nivel sonoro, a nivel estilístico, sí que bebo de moitas fontes internacionais e gústame moito mezclar eso, porque creo que aparte sale algo moi interesante. Oi, como está sendo este en 2025, Sabela? Premio Martín Kodax, por exemplo. Premio Martín Kodax, sí, a verdade é que moitas nominacións, é un premio, estou super contenta e moi agradecida, porque os artistas sempre dá un pouco de pausa nas nominacións, porque entendemos e sabemos que evidentemente eso non marca nada, pero a proxección que te pode dar e que te conozca outra xente que a mellor pois non chegou a ti ou a tua música, pois para min a verdade é que é moi importante, e tamén é, pois, bueno, o recoñecemento, ¿no? a todo o traballo que fago eu e todo o equipo que me axuda e me apoia. Hi My Love, eu espero aquí que foron os primeiros sinxelos que escoitamos deste novo disco, que xa ten data ou, bueno, vai ser este ano, iso seguro, non? Sí, eso seguro, sí, xa non o podemos retrasar máis. Vai ser este ano, antes de que acabe o ano, isto está fora, vamos, como me echamos a vela. Pero xa ten nome, xa ten así toda a estrutura. Ten todo. Sí, ten todo, xa está vale. Todo moi armadillo. Vale. E este verán, que tal? Onde te podemos ver? E este verán, pois, vamos ir ao Big Sound en Pontevedra, o 11 de xullo, e despois daremos no Xurezón en setembro, así máis adiante. Como vamos a estar moi centrados no EP e en sacar todo moi bonitiño para finais de ano, pois metimos así pouquiños concertos, pero moi ben seleccionados. Vale. E o verán, polo que vexo, currando? Ou desconectarás algo por aí? Currando, bueno, para mí a miña desconexión, xa sabes, a natureza, estar na casiña, os animales e a música, o sea que para min eso é o maior placer do mundo. Por certo, que bonitas fotos, que vimos, que virá acompañado de videoclip tamén, non, este tema? Bueno, fixen así pouquiños clips, videoclip como tal, non fixen, vale. Pero sí fotos moi bonitas. Onde son esas fotos?
Pois mira, esas fotos son na zona de Viveiro, donde se fai a romería do Naceiro, pois aí é. Aí, vale. Onde nacen as mellores lendas, fotos ben bonitas que ten... Exactamente. Sí, Sabela aí no seu perfil en Instagram. Sabela, todo millor, feliz verán, e grazas por regalarnos cousas chulas e estaremos pendentes tamén da presentación do disco. Moi ben, pois moitísimas grazas a vos e que pases un bonito verán tamén. Grazas, Sabela. E este Camponarai que poden escoitar xa nas plataformas. Dejará de existir. Mi carta es tan natural, todo es tan real, que no puedo parar. Só me importas ti, que cantes a vida favorita eres ti. Non me importa o tempo, só me importas ti. En campo horario e non vas parar de sentir. Non me importa a xente, só me importas ti, que cantes a vida favorita eres ti. Non me importa o tempo, só me importas ti.